O sector pesqueiro galego pide cambios no reparto da sardiña. Os profesionais reclaman que a flota que máis capture esta especie reciba máis cantidade para poder pescar todo o ano. Ao longo do ano quedan cupos de algunhas especies por capturar. Isto en ocasións prexudica o sector, xa que a hora de establecer as cotas anuais pode significar que haxa máis ou menos cantidade para a flota. Algo que sinala o presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez. Afecta, por exemplo, estamos no caso da sardiña, que xa levamos desde case mediados de agosto que se cerrou a sardiña para a pescaría da sardiña para a bolsa común, e vemos que o mar ainda hai cantidad de sardiña, só poden pescar os que tiñan cuota asignada, que trouxeron do Golfo de Cádiz, non? Pero, vemos que ahora mismo está se agotando xa a que tiñamos asignada, vemos que hai pesquería de sardiña e non se pode pescar. Entón, claro, entre a que che cortan e que non podes pescar, pois quedamos sin nada, non temos como defender as empresas. A sardiña está xestionada por España e Portugal, cun sistema no que o país luso sempre soe recibir máis cantidade, algo que Pérez aboga por cambiar, xa que os pescadores galegos capturan máis este peixe azul. Habría que empezar de cero, non? Habría que empezar de cero. Eu recordo que, porque o que me dixeron os nosos antepasados, que cando se fixeron os repartos, é certo que a nos tocou nos casi un 90% do xurel. Claro, no xurel é unha pesquería que se vive casi todo o ano, non? No xurel, moitas clases de especies, como arrastre, cerco, artes menores, cada ano. Da sardiña non, da sardiña, pois, no seu día colleuse esa cantidad, que nos quedamos con máis xureles, quedaron con máis sardiña, pero vemos que a maior parte da flota témola nós, non? Témola aquí en Galicia. Prácticamente unificada na zona do Cantábrico noroeste e dende Fisterra ata a zona do Miño. Claro, o reparto non é xusto en estes momentos, non coincide. Había que sentarse á mesa a falar e había que ter un reparto máis equitativo, donde maior flota hai, máis pesquería teria que ser, non? A campaña da sardiña en Galicia rematou ao esgotarse a cota asignada para este 2025. Nin xeito nin cerco poden pescar xa esta especie, aínda que esta semana comercializáronse nas lonxas de Portosín, Sada e Ribeira 33.951 kilos de sardiña dos barcos de maior tamaño que aínda tiñan algo de cota. As ventas xeraron 45.439 euros.